A Garda Civil intensifica a vigilancia nos montes ante a aparición de sistemas de captura non selectiva en animais. Atopáronse máis de 30 trampas nos montes da Coruña. Ao longo deste último mes, o Seprona da Coruña realizou máis de 30 hallazgos de sistemas de captura de animais totalmente ilegais en diferentes localidades da provincia. Neste caso, os artefactos atopados son lazos e cepos que se atopan instalados en zonas agrarias e rurais dedicadas a cultivos e gandeiría, tanto intensiva como extensiva. Estes sistemas de captura ilegal son colocados polos propietarios dos sectores agrogandeiros co fin de evitar ou minimizar os continuos danos que sufren nos seus cultivos ou cabaña gandeira. Dende a Benemérita destacan que a utilización dos cepos e lazos para a catura non selectiva de animais resulta moi presudicial para a fauna silvestre, podendo en determinados casos afectar a persoas que os pise de maneira accidental, animais domésticos ou incluso o propio gando das explotacións, aumentando o risco cando as trampas son colocadas en entornos periurbanos para proteser hortos e corrais. A utilización destas de medidas supón que o autor dos feitos esa investigado e posto á disposición da autoridade judicial por incurrir no suposto ilícito penal contemplado no artigo número 336 do Vicente Código Penal.